Veña, señoras e señores, son as 6:35 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo, vimos cociñar en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguiden nas redes sociais, hoxe é o día. Hoxe é o día. Porque, atención, vou non facer cambiando de cámara, vale? Dende xa! En @voltascoprato tedes o sorteo. Aí está o sorteo, vale, sorteamos un libro do Voltas co Prato, así que, por favor, entrade, compartide, espallade, dade amor, mandade por todos os grupos de WhatsApp, facede o que vos dé a gana, pero participade no sorteo porque hai poucos libros do Voltas co Prato e un pode ser para ti. Así que, moi atentos e atentas. En calquera caso, imos chamar aos nosos cociñeiros do día de hoxe que pasen, por favor, Xulio Mato, Merche Rodal, un aplauso para eles. Sonou, Sou ben. Bueno, aquí están Xulio Mato, Merche Rodal. Vos, algún libro tedes? Che, algún libro do programa? No, de ler xa sei que non lees moito. Eu leo un montón, Sí, lees moito. Sí, pero novelas románticas, só. Chao. E que tal? Ben, sí. Así algunha que recomendes? Pois calquera, de Jazmín. De Jazmín, vale, perfecto. Bueno, Xulio, como estás? Ben? Moi ben. Sí. E a nosa queridísima deusa Merche Rodal? Ben, moi ben. Claro. Xa casi te olvidas, Non hai que me olvidar, é que quería representar. Entonces, vou mirar a cámara de abaixo, 1, 2, 3, aí. E agora vamos a volver a presentar a de 3, vale? Hoxe temos connosco 3, 2, 1, a deusa das tortas. Buah, ni ensayado, Bueno, é que hai moita calidad. Bueno, o tema, que eu teño unha plancha, acelera. Que teño moita pura, en serio. Pois, señoras, señores, Pabila. imos cociñar. A ver que nos trae Tilita de Catoira. Eu son de Catoira, chamame Clotilde, pero chamame Tilita. Me gustaríame saber como saben os postres portugueses e ver se estes dos cociñeiros que temos aquí tan bons nos enseñan a facer un postre que realmente estea delicioso e que sea fácil. Unha cosa que se poda facer na casa e que soda ben, claro. Por exemplo, o pastel de Belén, que é o que nos ilusiona máis, se o chico ou a chica. Un saludo aos meus netos e aos meus fillos. Un aplauso para Portugal, para os irmáns portugueses do outro lado do miño, aí están, que nos ven moitísimos, sabemos nós que nos ven. Sí, que chaman moitas veces, que non lo din, pois hoxe, como nos gusta facer de vez en cando, imos facer unha homenaxe a Portugal, aos nosos irmáns de sangue. E imos facer doces portugueses. A ver, Merche Rodal, que doce portugués típico vas facer ti? Eu vou facer... A ver, a imitada que pides, natas. Eu fago natas. Sinxelas, moi rápidas de facer, gustanlle a todo o mundo. Que outra cousa vou facer? Natas portuguesas. O que lle chaman en certa pastelería de Lisboa pastel de Belén. Vale, pois van ser natas, o que vai facer Merche Rodal. Vedes que aquí temos un montón de cobras, temos o gorro de Quim Barreiros, non temos a Quim Barreiros, pero temos o gorro, vale? Porque nós imos por partes, vámoslo montando por fascículos. Que estás evolucionando aquí en Barreiros, Un pouquinho, sí. Cada te pareces máis. Xa falo un pouquinho portugués. A ver, e ti que vas facer? Pois eu, como non sabía que Tilita quería natas, vou baixar un pouco máis e vou po Algarve. Vou facer unha sobremesa. Pa Faro? Pa Faro, bueno, pa Lagos, ao lado, cerquilla. Moi ben, moi ben. Vou facer Don Rodrigos. Como? Don Rodrigos. Don Rodrigos. Don Rodrigos. Don Rodrigos. Que é un, sabes ese ovo fiado? Esa xema fiada de ovo? Pero iso é azúcar e todo, Pues no, eso é ovo todo. Xa, pero o azúcar leva moito. Mas é que 12. É xema de ovo. Vamos a ver o que sabe. Porque ti dirás, sabe che ben? Pois non o sei, vámoslo ver. Ai, non o practicou nunca, mira, o jalo, temos por aí o jalo de Barcelos, a ver que pasa, señoras e señores, neste Voltas co Prato. Non sei se leve a este, por si acaso. Ti leva a Virxe de Fátima, leva contigo, leva. Marchamos con Xulio Mato, imos cociñar, cociña portuguesa, veña, vamos pala, vamos. Leva a Virxe de Fátima, para que non supervise. Non, mirando para ti non, mirando para a xente da casa. Home, eu prefiero que mirar para mí. Sí. Me fai máis falta. Bueno, vamos a empezar, mira. Así. Vou facer 2 xaropes. O único que é complicado nesta receita é controlar o punto do xarope. Vale, que eso é dificilísimo. Eso é dificilísimo, pero bueno, hai que ter un poquinho de experiencia, que ti non tes, eu casi non, tampouco. Pero bueno, vámoslo intentar, vale? Mira, medio litro de azúcar, o sea, medio kilo de azúcar. Se el non ten, como será se o fago eu? Pero está a Virxe aí, que me vai axudar. Aí a Virxe de Fátima. E medio litro de auga. Moi ben. Vale, entón isto, poñémolo a funcionar a tope, vale? Este é o primeiro dos xaropes. Aquí onde vamos facer o ovo fiado. Eu estou nervioso. E por outro lado, pois eu... E por outro lado, teño aquí 50
mililitros de auga. Os ingredientes non teñen moita historia. Os ingredientes. E 100 de azúcar. Fíjate nas cantidades que son importantes. 500, 500, 150. Vale. Vale? 500, 500, 150. Vale, xa está. Vale. Vámonos a prender tamén. Entón necesitamos que isto reduza hasta conseguir un punto de fío. Eso cando faz así e quedan os fíos todos. Entón necesitamos que funcione. Vale, deixar traballando aí. Sí, espera. E mentras o que vou facer aquí teño 11 xemas e vou botar un ovo e daqui vai salir o ovo fiado. Ai, Dios mío. No mellor dos casos. 11 xemas, dixetes ou 12? 11. 11 xemas é un ovo inteiro. 12 xemas é unha clara. Eso é. 12 xemas é unha clara. Aí está. Xulio Mato, por primeira vez na súa historia, intentando conquistar o Curazao. É na historia de Abortas co Prato, que nunca fixemos ovo fiado. Correcto, nunca o fixemos. Intentando conquistar o Curazao dos veciños portugueses, vai facer ese ovo fiado que eu creo que vai estar complicado. Se alguén da casa, pois, sabe facelo... Grazas pola confianza. Que chame. 664-483419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato. Sabedes que para chamar do outro lado da fronteira tens que poñer o máis 34, vale? Pero chamadme. máis 34. 664-483419. Se hai algún portuguesa que nos está a ver, que chame, porque queremos as indicacións... Mira. Para facer isto. Batín, as xemas e ovo e ahora coleino, para evitar impurezas. Mira, se queda algún trociño de casca, se queda algún trociño de clara, vale? Que ben, De momento vas ben. De momento vou ben. Vai ben. E ahora só controlar os puntos. Isto... Vai-me o corazón a mil, Sí. Sí? Che vai ir a tío. Bueno, mira, isto é povo fiado. Vale. E aquí teño outras 4 xemas. Sí, vale. Que isto é, vamos facer unha xema cocida. Vale, pero eso explícasmo despois. Explícocho despois. Porque mientras tanto... cando este o primeiro punto que vai ser este, vale? Mientras tanto, marcho... Coadeus, das tortas. O meu amigo é pasteleiro. É pasteleiro. É pasteleiro. Aí estamos. Con Merche Rodal hoxe imos facer natas. Sí. Moi ben, Están boísimas, verdad? Son un café e unha nata. Claro, son os pastéis estes tan ricos que hai en Lisboa. Que, bueno, agora hai en todo o mundo. En todo o mundo. Agora hai en todo o mundo. De feito, hai en Santiago, hai un sitio onde os hai, sí. Sí. Hai natas nun sitio en Santiago, sí, en Ourense... Bueno, hai moitos sitios en Galicia onde fan xa natas portugueses. Ainda me dicía antes, Tete, estábame contando, que lle contei que íbamos facer, que hai en Callao, en Madrid. En Callao, en Madrid, hai un sitio así moi pequeniño que fai natas que están espectaculares. Dixo ela, están boísimas. Mira, tiña que estar Tete aquí para probalas despois e dicir se as que facemos están boas. Estas van a estar moito millores. Como se fan? Bueno, temos, por un lado, para facer as natas son, por un lado, masa de follado, que é a base, e o recheo é unha cremiña. Ole. Esa cremiña faise con nata, medio litro de nata que está aí aromatizando con laranxa, limón e canela. Un xarope que se fai. Pode ser das cousas que máis che guste do mundo, aromáticos e azúcar a monte. Azúcar a monte, non? A ver, son 200 gramos de azúcar para toda a sobremesa. Pero, o sea, a ti todo o que sexa aromatizar, que leva azúcar, estás encantada. É unha receita tradicional portuguesa, eu estou encantada. Estás a tope, moi ben. Bueno, facemos aí ese xarope, leva un pouquiño de auga. Ajá. E dixeches 200 de azúcar. 200 de azúcar e auga para cubrir. Moi ben. Medio litro de nata, un pouquiño menos, porque deixei un pouco aquí porque temos que disolvelo. Vale. Teño moitas cousas. Tens moitas cousas, Vou a sacar xa as claras. Xa non saben que dicir, das cousas que ten. Deixamos aí as xemas que as vamos empregar ao final. Vale. Ai, que guai, E agora o que facemos, isto xa está usado tamén. Tíñalo todo aí mesturado. Teño aí un montón de cousas. Un rebumbi aí de cousas. Nesta pouca nata vou a disolver estas 2 culleradas de fariña de millo refinada. Vale. Vale. Ben. Sí, pódese dicir maicena, Pódese, pois maicena. Sí, maicena sí. Entón, Hola. Desfacemos aí a fariña, porque se a desfacemos cando está quente, quedan grumiños, e así en frío non quedan grumos. Mira, que curioso, hai outras cousas, como o cacao, que quedan mellor cando está quente. Que se disolve mellor cando está quente, ves? Sí. Vale, pois este é un truco de Merche Rodal, vale? Aí tedes un truquiño de Merche, colledes a nata, botades a maicena en frío, para poder desfacer os grumos. Nas cremas sempre así, na crema pasteleira, así sempre. Pois aí está, vamos a deixar a Merche disolvendo, e o terror vólvese contra a mesa de Xulio Mato. Que papán és? Queres facer ovo fiado, Sí. que é algo que moi sinxelo non é. Pero eso será no seguinte capítulo.
Primeiro vamos facer unha yema callada. Vale. Vale, mira. Aquí teño xa o xarope que xa o deixei a refriar un pouco, que está... Mete o dedo. No, porque mira, está punto de fío. Ves como No, fai o pero- fío? Sí, sí. Ves como fai o fío? Sí, vese. A ver, ¿Ves? espera, Mira. está aquí. Aí no, aí, mira, aí, quieto. É que hai Aí. moitas cámaras, non sei. Xa. Ves aí o fío, sí. E agora fai unha bola. Correcto. Punto bola, vale? Moi ben. Entón, este va, quitámoslo de aquí. E agora, mira, como deixei no refriar un pouco para que non estivera tan quente, agora vamos a ir botando sobre as 4 xemas que temos aquí, vale? Perfecto. Agárrame o bol. Fai o favor. A ver, eu podo agarrar o bol, pero tamén tiña que chamar a convidada. Pero a convidada poderá chamar igual. Chamo así? Sí, podo chamar hasta eu. Vale, pois veña, tens que dicir que pase, por favor, xa sabes como vai o tema. Que pase Tilita de Catoira, por favor. Un aplauso para Tilita. Vale, Tilita. Hola. Ponte aquí no ¿Por qué medio. lado me poño? Ponte aquí, agárrate. Ajarra. Tilita é a primeira convidada que pilla cañotas traballando. Aí está. Non me digas. A primeira. Se cañotas traballa así É antes. un mentiroso, Bueno, Tilita, como estás? Vai dar a Eu medalla. aquí estupendamente ben. Mira, chegaxe e puxemos a traballar. Entre cacharros. Entre cacharros. Mira, vou facer uns Don Rodrigos, Tilita. Que Don é unha Rodrigo. cousa que parece Don un pouco... Don Rodrigos máis ben serían de Extremadura que de... No, pero este é Don Rodrigo. É Don Rodrigo. Don Rodrigo. Mira, xa teño, Tilita, xa Tamén se podes van soltar. Extremadura, Tilita, espera. Tilita, xa Digo podes eu. soltar, xa o teño. Como di Mira, Don Rodrigo. Me digo, Don Rodrigo. mira, Pois. e agora xa mesturamos as 4 xemas de ovo con xarope que Xarope. tiven reducindo e agora o que vamos a facer é botalo outra de pack. Vale, para que che colla ben todo o resto. E isto vai ir un poquinho ao lume para que se nos cociñe un pouquinho. E vai ser a base Aproveita do ben, noso aproveita doce, vale? Ostras. Bueno, polo que di Xulio, é unha receita complicada, Tilita? Di que Non é complicado, é un pouco liosa. Que pero non é tes que ir complicada. moito... Ven por aquí. Pero- Tes que ir paso a paso, hai que seguir os pasos. Claro, é importante seguir os pasos. Moi ben. Entón, agora vamos a dar así un fervorciño para que nos empece a callar un poquinho a xema. E aquí teño medio litro de auga e medio kilo de azúcar. Sí, Vale, sí. que con eso que vamos facer é botar despois aí unha que reduza o ovo para que fíe. Bueno, o bo que ingredientes non levan moitos. Quer decir, son Bueno, 4 leva cousas. moito ovo. Leva moito ovo, leva azúcar, leva Eso. auga e pouco máis. Efectivamente. E pouco E despois máis. vai levar améndoa e canela. E canela. E xa está. Bueno, Tilita, que che parece? Non o sei. Vale, vamos ver de merch. Vamos ver de merch. No. Pasa, ponte pa aí, vamos ver de merch. Hola, Tilita. Hola. Vouche facer unhas natas ricas, sinxelas. ricas. Vamos, en 2 minutiños. Temos Natas. aí a nata aromatizada. Xa lle quitei a canela, o limón, a laranxa, A laranxa. que estaban aí fervendo un pouquiño para darlle todo o aroma. Aquí. E agora teño Un aquí... xarope, non? O que estás facendo aí. Sí, aí hai un xarope, simplemente auga con azúcar. E agora aquí, como teño desfeita a fariña, que era maicena, Maicena. botamos aí no medio, Ah, amiga, ves? Volcalo todo aí. remesemos e para que espese. Ahora, en canto ferva e espese, Claro, é xa lle como se metamos fose por unha riba crema ese pasteleira, xarope. non, Merche? Sí, e Espesas o un ovo, pouquiño. o que pasa é que o ovo vai despois. Están aí as xemas que son as que lle botamos no último momento. É unha crema pasteleira un pouco diferente, sobre todo pola forma de facerse. Pero pregunta, pero a receita das natas é así? Sí, Se claro. fais así? Ah, non Sí, sabía, sí, non sí, sí. sabía. Por un lado, pode ser con nata, pode ser con leite. Temos as dúas opcións. Vale. Eu decidín facelo con nata, porque están así máis untuosas. Claro, a ela gusta que as sobremesas lle saian ben, sabes? Que lle saian ben saborosas. Inda que non sexan tan sanas. Da igual, hoxe Eso estamos igual. estamos de vendres. Sí, Estamos de están vendres. riquísimas. Estamos de E son vendres. pasteliños así pequeniños, eso Correcto. nada. Correcto, vou levar un par deles para Hai ir que hoxe comer moitos para que fajan mal. para ir hoxe a Balaídos, vou levar un par deles. A A Balaídos, amigo, a ver o Celta. Ah, que vas a ir A ver, aquí. A ver, Tilita, veña, contame, cal das dúas receitas levarías ti para Catoira? Isto no desembarco, mi má, No desembarco hai que tomar viño, non hai que... Vale. Ali sin viño non hai nada. Tilita, natas ou os fios de ovo? Hai que probalos. Don Rodrigos. Hai que probalos. Hai que probalos. Sin probalos, Pois entón Non sabemos. voute mandar á zona de sufridores ali a sentar. é que sin probalos. Vale, pois nada, pois... A ver. Pois Tilita, pasa palo, Mira, despois como chamo. ia aquel. Nin caso. No, porque eu Pero, Tilita. teño que mirar. Pero ahora teste que sentar. Pois agora vou me sentar. Vamos a dar un aplauso a Tilita que está con nós, con a volta do Campeonato de Televisión de Galicia.
Bueno, señoras e señores, hoxe xova potes, como dirían en Portugal, e non hai plan mellor que quedar na casa e cociñar larpeiradas. E sí, xa vos adianto que case seguro tedes a man todos os ingredientes, Os nosos veciños teñen unha importantísima tradición reposteira, e iso ten unha curiosa explicación. Polo visto, hai 500 anos os conventos portugueses tiñan excedente de azúcar e xemas de ovo. E vos diredes, e iso por qué? Pois sei que usaban as claras para amidoar sotanas e roupa santa. Algo había que facer coas xemas. E por outro lado, había tamén unha importante produción de azúcar na Illa de Madeira. Así que azúcar e xemas e a inventar. Así xurdiron os ovos moles, os bicos de monxa, os touciños de cea e, por suposto, os pastaliños de nata. Quen vos parece que poden gañar? Os Don Rodrigos ou as natas, como dirían os veciños? Quen non arrisca, non petisca. Chamádenos dende outro lado do miño ou de donde queirades, que todo nos presta. E lembrade que temos todo e temos sorteo tamén en @avoltascoprato, así que, por favor, participade, vale? Quen non arrisca, non petisca. É así. Xulio! Quem nasceu primeiro Aí está. foi o ovo ou a galinha. Se eu disser que foi o galo, Aí está. dizem que é mentira minha. Que foi primeiro, o ovo ou a galinha? Se eu disser que foi Bueno, hai que di que hai que pedir os dous. A unha empresa de mensaxería o primeiro que chegue. Ah, vale, é verdade. Pois Xulio Mato está facendo os Don Rodrigos, Don Rodrigos, do Algarve mira, portugués. aquí estou arrefriando un pouquiño xa a xema cocida, vale? Vale. Que fai como unha cremiña pastelera, ves? Un pouquiño máis lixeira que unha cremiña pastelera. Ole. Estou arrefriando porque despois aquí onde van ir os fíos que vamos a mesturar con isto. Vale? Como va? Dentro do teu ideal de como iría esta sobremesa, como vas? Bueno, mal, como vou ir? Vou fatal, porque isto necesito que reduza un pouco máis. Pero que lle metes aí os dedos, Hombre, só? porque teño que mirar o punto do azúcar, que ainda non está, ves? Ainda non fai. Faltalle un Dios chistiño, faltalle uns minutiños. É que non sei como non queima aí os dedos, eu non entendo. Porque non queima, é unha cuestión de velocidade. Sí, xa. Imos coa pregunta de concurso. Señoras, señores que estades na casa... Sairá o postre de Xulio Mato? Esa sería increíble, esa pregunta, pero non vai ser esa. Se estades do outro lado do miño, seguro que sabedes a resposta, pero como se chama a sobremesa que fai hoxe Xulio Mato e que é? De Portugal? Don Rodrigo. Don Rodrigo. Don Rodrigo. Don Rodrigo. Don Rodrigo. Rodrigo. Pero por que intentas meter un G no medio, no D? Rodrigo. Rodrigo. Ah, Rodrigo. Moito mellor. Pois chamade 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato, podedes gañar 50 euriños, deixamos a Xulio aquí, mirando se hai fío ou non hai fío, e imos con Merchi Rodal. O meu amigo É pasteleiro. é pasteleiro. Bueno, hoxe estou encantado, Co que me gusta a mí en Portugal, que hoxe teñamos todo música portuguesa, sobremesas portuguesas, isto é unha maravilla. Merchi, que estás Esta é facendo? a cremiña de recheo das natas. Ai. Xa ferveu a nata, xa espesou coa fariña, xa lle botei o xarope en fío e agora, por último, as xemas tamén en fío, Que son 8. que son 8. Ai. Están simplemente un pouquiño batidas. Isto é o recheo. Eu teño unha pregunta. Veña, vai. Por que cando lle das voltas así as cousas bailas? Para que salgan ben. No, pero faino, mira. É Quedan máis ricas. Ves? Está así, E non é broma, sempre fai, empeza. Ahora ya sé. Pastel de nata. Ah, mira, pastel de nata. Naquele dia, quando tu entraste por magia no café. Pastel de nata. Bueno, estamos hoxe... Ai, que... De verdade. Se me vise a miña gran querida amiga MJ Pérez, que é cantante galego-portugués, estaría flipando. Estáme chamando Xulio, verdad? Sí. Vou con Xulio, vai. veña, algo lle pasa cos seus fillos, a ver. Vamos a intentar. Atención, xa estou. Mira, xa espesou. Aí ven o drama, Galicia. Atención. Atención. Mira, teño aquí este apeiro que está furadiño, vale? Sí, Ves? vale. Entón, vamos botar Colleches aquí. un tupper e furache. E furei no. Vale. Entón, vamos botar aquí a xema. E ahora vimos para aquí e temos que ir botando así, con cuidado. Que va, ó. Que faz, ó? Isto faz así, movimento rápido, e retiramos. E deixámoslo aí uns segundiños. E mira como vai facendo o fío. Bueno. Eh? É que guai. Estos son os fíos que lle Isto poñen ao é xamón. Claro. O presunto cocido. A presentar. Bueno, Mira que ben quedan. Entón, aquí temos Está moi auga ben. moi fría, para sacalo. vale, para sacalo. Entón, ten que botar aí como uns 10 segundiños. Espera. De Vou verdad, pedir un seis, aplauso para Xulio sete. Mato porque me acaba de deixar anonadado. Gracias, Xa está. Cañete.
E ahora esto sacamos. Aí vai para fora, aí vai para fora. Sacamos e metémolo aquí na auga. E aí se nos vai empezar a soltar, ves como solta? Pero isto... Isto é a maxia da tele. É esta sobremesa do demonio. Este inventaron as monxas, non digas nada do demonio. Pois de Deus. Gracias, Virxeciña, que nos axudache. Foi a Virxe de Fátima. Foi a Virxe de Fátima. Sí, sí. Mira que chulada. Ostras. Sacamos para aí e vamos botar outra tandada. Ao millor, señoras e señores, fixadevos que estamos repetindo a xogada, ao millor sí que Xulio Mato consegue facer os Don Rodrigos. Sí, eu penso que sí, ó. Cun tupper furado, mirade o que facedes, Colledes un tupper. Furádelo. Xa non usedes. Furádelo, non lle teñades cariño ao tupper. Non, isto é... Xa está. Porque Mira. podedes facer Don Rodrigos. E agora o que facemos é, collemos papel de cociña e vamos sacar este que temos xa aquí e poñémolo pero aquí. sale así xa. Ala, aí vai. Ves? Así retiramos o exceso de agua e poñémolo aquí para que nos chupe. Merchi, estás flipando, E tachán! Tachán. Un aplauso! Merchi, está Merchi. Merchi, máis eu estamos, verdad? E vamos sacar outra... Quen contaba, Eu non, Non, nin nós tampouco, tranquilo. Ponte tranquilo, Hola. Ponte tranquilo. Mira, que maravilla. Hola. Que pasada. Bueno, estamos chamando, a ver. Colla chamada. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, María José de Lobios, non? sí, Bueno, ti estás moi preto de Portugal. pois sí, Estás moi preto, sí. Ademais é unha Moi zona preto. preciosísima, Lobios, sí, moi ben. sí. Pois María José, contame, porque eu a verdade é que estou bastante sorprendido. Ti coñecías os Don Rodrigos? Probarelos algunha vez? No. Non? E as natas? No. As natas sí. É que as natas, claro, xa están moi popularizadas. Sí. Están moi popularizadas. Bueno, pois veña, imos coa pregunta de concurso, xa cho dixen eu, pero como se chama a sobremesa que está facendo Don Xulio Mato, que é de Portugal? Don Rodrigo. Moi ben, aí está, un aplauso para María José, que leva os 50 euriños na volta co prato. Marchan para Lobios que, claro, danlle para ir case a Portugal, Home, claro. tomar un bacalhau. É verdad. Sí. Pois un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Moitas gracias a Veña. vos. Hasta loguiño, chao. Marcho pitando con Merchi Rodal porque xa me escapou ela. Tucu. Si non, non me dá tempo. Estou. Cheguei. Mira, a masa de follado estendina, enroleina. Vale. Corteina así en anacos de 2 centímetros. Entón, tumbo, está o molde un pouco... Untas en manteiga, non? untado en manteiga para que sexa despois sinxelo de sacar do molde. Bueno, tamén é fácil de facer, o pastel. Sí, e se non tes estes moldiños, por exemplo, nos dos flans, tamén perfectamente, vale? Os pastéis de nata Sí. son faciliños tamén de facer, Son hai que moi dicir, sinxelos, eso, cunha lámina sí. de masa de follado, mira, faz 10. Moi ben, E tes unha sobremesa para calquer día, É que sinxela. de maravilla. Porque podes decir, no, é que eu vivín en Lisboa na miña época bohemia. Sabes? Merche pode Recheas decir, coa cremiña. Mira, que rico, Galicia. Ai. Isto, claro, terá que ir ao forno. Vai ao forno a temperatura alta, a 240 graus, Mimá. 20 minutos. E despois por riba quedan así... Medio torradiños, a masa de follado ben feita por abaixo, crocante así cando mordes. Espectacular, Merche Rodal. Quérelo meter no forno? Sí. Metémolo. 20 minutos, 240 graus. Por veña, 20 minutos... Veña, 20 minutos, 240 graus. Moi alto, moi alto. Aí está. Aí queda. Deixamos a Merche. Imos con Xulio Mato. Pues mira, eu xa estou botando aquí o meu ovo fiado. Bueno, increíble. Na yema callada que tiñamos aquí. A cousa é que che falta. A cousa é, mira, teño aquí amendo moída. Vale. Vale, que lle vamos botar tamén unha boa cantidad de amendo. Ai, si, xa casi leva máis amendo que ovo. No, non leva máis amenda que ovo. Pero con isto vai nos axudar a facer a forma. Mira que maravilla. Semas cocidas, ovo fiado, améndoa e un pouquiño de canela. Es onde pos nuns bols. Isto vai normalmente vai nuns paquetiños de papel de aluminio, pero neste caso vamos a poñer unhas flaneliñas de papel. Donde queramos servir. A min Xulio xe deixoume pampo. Hasta eu quedei pampo. Verdad? Non sabías que o sabías facer, non? No. Tan ben. No. Vale, pois veña, imos falar con Tilita de Catoira. Vamos para lá. Vou eu, Tilita, vou eu. Vamos. A ver, que nos conta Tilita. Que queres que che conte? Ai, Que queres que che conte?
Ai, non sei. Algo terás que contar. No, terás que preguntar. Que queres que che conte? Ai, se non che pregunto, non sabes falar. No. Que tal a vida logo? Ben. Parece ben. Pois mira, eu casi che decía que en vez de falar, podemos ir ver o forno de Merche. Vamos ver o forno de Merche. A ver, eu creo que é un bo plan. Isto de aquí eu xa estou vendo bastante ben, Xa, pero da lado... xa. Pois veña, vamos ir con Merche Rodal. Arriba, por favor, levántate, dámoslle un aplauso forte a Tilita, que está con nós con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Veña, vamos para lá. Abre aí o forno, Merche Rodal, abre o forno. Abre aí. 25 minutos, Tilita. Xa. Tilita, abre o forno. Hai no que abrir. Pero xa... Por aquí. Ah, sí, para que te vexen na casa. Xa as tiñas feitas, ou que? No, é a maxia da tele, Tilita, é a maxia da tele. Di, Tilita, xa as tiñas feitas. No, Claro que as tiñas feitas, o tempo ese non pasou. Mira, vamos, achégate aquí, achégate. Claro que é a maxia da tele. Hola. Que estén, o importante é que estén ben feitiños para baixo, moi ben. Ostras, Merche. Deixamos así. Estes outros poñemos por aí. Ostras, Merche, que ben che quedaron, Isto está, bueno... Sí. Sabedes que moi sinxelos de facer. Quedaronche tan ben que sería feitiños. un detalle pola túa parte que eu hoxe no partido tivese... Que partido? Unha nata deses, unhas natas. Bueno, veremos. Para o descanso. Veremos. As natas de Merche están preciosas. Vou sacar por aquí. Vente, vamos ver como están os Don Rodrigos de Xulio Mato. Vamos ver. Por aí, por favor. Porque non é fácil facer un fiado, Xulio Mato estivo traballando moi. Mira, isto, ahora, canto máis se refríe, vai nos callar un poquinho máis. Hola. E agora o que facemos é rematamos Con pouquiño de canela. un pouquiño de... Isto podemos poñer onde queiramos, unha cunca, nun papeliño, como fan eles, un papeliño de forno envolto en un papel de colores. Isto está un regalo, É super rico, e non é tan doce como parece, Señoras e señores, vamos a dar un fortísimo aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato, porque son os artistas, os dous, o moi vos, traballan moi ben e fan sobremesas espectaculares. E agora sí, Tilita, por favor, vamos a probar. Probar. Pa ali, pa esquiniña, por aí. Por aí. Isto. A esquiniña. E imos coa pregunta de concursos, outros 50 euriños que repartimos no Voltas co Prato. Que outro nome ten a receita que fixo Merche Rodal? Que? Natas ou pastéis de Belén. Vale, pois natas ou pastéis de Belén, o sea que outro nome non, calquera dos nomes vale. Calquera dos nomes vale nos da receita de Merche Rodal. 664-483-419, 50 euriños en xogo, Tilita. Cando queires podes probar. Cando ti queires. Que probo este? Ou que queires. Tens que probar os dous. Tens que probar os dous, claro. Pero a orde dos factores non altera o produto, xa o sabes. Bueno. Imos á estrada. Manuela, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Pois, bueno, un pouco nervioso, pero ben. E logo, por que, Manuel? Bueno, por isto de entrar, por ser a primeira vez. Ah, bueno, pois, por benvido. Nós encantadísimos. Podes chamar as veces que queiras, nós encantados de que chames. Veña, vamos alá, eu espero que leves os 50 euros, xa que é a primeira vez que chames. Veña, que outro nome ou que nome ten a receita que fixo Merche Rodal? Nata ou pastel de... Sí, xa está. De Belén, está ben. Veña, un aplauso, Moi ben. Moi ben, Manuel, que levo os 50 euriños. Oiches, proba a facer as receitas na casa, vale? Vale. Veña, un bico moi grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Chao. Bueno, pois probache as dúas. Pois tens que probar a outra. Xa, é que, sabes que pasa? O programa hai que acabalo. Tes auga aquí, se queres, Tilita. Tes auga aí. Tesme que deixar levalo logo. Non, levalo podelo levar, sin problema ningún. Recordade que nas redes temos sorteo, seguídenos nas redes sociais, temos aí o sorteo do libro da Voltas co Prato, e agora sí, Tilita, despois de probar... Ui, que cara lle puxo aos Don Rodrigos. Vamos alá. Que riquísimo. Tilita de Catoira, pode saltar a noticia. Quen gaña o a Voltas co Prato? Xulio ou Merche? Non, ganan os dous, só que... Ai, xa, sí. Levamos entre tantos programas escollendo unha e Barbirtí, agora dicir que ganábamos dous. Bueno, pois ahora vimos os de Catoira e dixemos non, que pois que ganaron dos dous, Tilita. Tilita, tens que escoller un. Non. Si non dou eu ganadora. Pois dai o ti. Tens que escollelo, tens 5 segundos. Que? Nada?
Por nada, se Tilita non queres coller, non escolles, xa está, non pasa nada. Vamos a dar aquí ao señor. ¡Ay, don Xulio Mato, aí está! Veña, bueno, señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega, vémonos con máis receitas o lunes, no Voltas co Prato. Chao.